será a miña xeneración quen te salve. Irei un día do Caurel a Compostela por terra liberada. Non, a forza do noso amor non pode ser inútil. Algún día Galiza será unha terra liberada. Homes e mulleres loitamos decididamente neste obxectivo. Moitos son e serán perseguidos, denigrados, difamados, detidos e torturados. A pesares da continua opresión e a colonización e o imperialismo, o pobo galego demostrou sempre a súa capacidade de resistencia e resposta. A Constitución española, co seu sistema autonómico, presentada como democrática, non fai senón afortalar en base á demagoxia electoralista o mesmo sistema de relacións de explotación e manter na súa posición de privilexio aos detentadores do poder económico, militar e judicial. Para efectivizar a implantación do novo ordenamento social, económico e político, o sistema conta coa colaboración vergonienta e claudicante da totalidade dos partidos e sindicatos estatais. Pódese dicer que hoxe, tanto a nivel estatal como internacional, a única resistencia das clases populares e, polo mesmo, os enemigos do sistema somos os movimentos de liberación nacional. De aquí que o obxectivo do poder político estatal sexa a súa total eliminación, por todos os medios. A situación colonial de Galiza mantense nos mesmos termos, sin solución de continuidade. No ano 1987, Endesa producía miles de millóns de beneficio que se ían fora do noso país. As remesas de divisas procedentes na súa inmensa maioría dos emigrantes galegos e galegas son canalizados polos circuitos financeiros fora da Galiza. O noso idioma sigue a ser obxecto de asoballamento. Miles de postos de traballo son destruídos. Os traballadores e traballadoras no máis completo abandono están a sofrer as graves repercusións económicas, sociais e incluso psicolóxicas do paro. As nosas fontes de riqueza son entregadas ao capital estranxeiro e empresas como a Bazán son reconvertidas para servir de cobertura ao complexo militar industrial capitalista, OTAN e CE. A pequena industria e pequeno comercio, os servizos en xeral, son sistemáticamente desfeitos polo capital foráneo. A nosa mocedade é vítima dunha situación que non lle dá máis alternativas que a marxinación, a delincuencia e o paro. Ante todos estes feitos, e a pesares da presión popular, nin desde o goberno colonial español, nin dende a súa sucursal da Xunta, estánse a solucionar estas problemáticas. Pola contra, os berros de protesta son reprimidos violentamente. A chamada oposición política, sumersida na vía do reformismo, non fai máis que afortalar o aparello institucional. Este foi o papel xogado polos partidos con representación na Xunta ante as continuas agresións do imperialismo contra a nosa terra, reconversión industrial, desfeita do sector agrario e pesqueiro. Os casos recentes do Casón e os despidos de Alúmina amosan con claridade quen son as vítimas da mesma. Os traballadores galegos e galegas que loitan por manter un posto de traballo son calificados de terroristas e insolidarios cando saen á rúa a manifestarse ou recurren á folga como único recurso deles ante a absoluta ineptitude, ineficacia e corrupción institucional. Atacar ao sistema dende posicións revolucionarias terá sempre a resposta da represión. O poder tratará sempre de manipular e intoxicar, de aquí que os homes e mulleres máis conscientes e loitadores sexan continuamente represaliados e as súas vidas sexan falsificadas presentándoos como enemigos públicos e non como que auténticamente son, enemigos do sistema político que oprime o noso pobo.
entrevista a Xosé Manuel Bouza, máis coñecido por Martiño. Os teus inicios sindicais, culturais e políticos, cales foron? Bueno, eu teria que relatar un pouco alá polo 72, por aí, daquela ainda iba á escola, e ver cando foi o proceso da folga xeral que houbera convocada polo asteleiro de Bazán, cando morreran Amador e Daniel. A nós se nos chegaron ás 11 da mañá á escola, dicindo que nos fóramos para casa e tal, e en grupos pequenos. Pero nos fomos para a entrada da Astano, e entón xa vimos todo o que estaba sucedendo, ainda que non tiñamos conciencia política aínda, pero sí tiñamos inquietudes, non? Porque xa había algún compañeiro que traballaba por ali e tal. Eso foi así o que máis me impactou, non? Pero despois, como é unha zona do sector naval moi forte, casi todos entraron de aprendices en Astano e todos se empezaron a formar parte do SOG e todo eso. Entón, se empezamos a andar con eles en casi todas as manis. E a partir de aí, pois, despois xa empecé a ir á maestría laboral e todo eso, xa foi cando empecé a coller contacto coa NPC e fun a algunha asamblea do SOG, pero eu non era militante. E a partir de aí, debe de ser xa no 78, cando empezo a formar parte da NPC. E entón, aí eu era de Fene, e en Fene éramos dous grupos de base do bloque, e empecé a formar parte da dirección. E aí estuve como 2-3 anos, ou así, máis ou menos, hasta que por uns problemas internos tuve no que deixar, non? E esa foi así a miña primeira experiencia militante no nacionalismo, de ir ás manis, a todo, non? E despois, máis tarde, xa empecé a formar parte tamén nas empresas onde estuve traballando do que hoxe é CIGA, a INTG daquela. E vivo xa todo o proceso de exclusión vamos, que cando se divideu o sindicato e todo eso. E máis tarde xa empezo a formar parte do que era o grupo de base do bloque da UPG, que era a UMG, Unión da Mocedade Galega. Entón revitalizámosla ali en Ferrol, e aí estivemos militando no que é o grupo de base do bloque de Ferrol e na UPG. E todo isto xa se mete o 81 e 82, até que xa me meto nos inicios do que é a estrutura armada do EXE, non? Bueno, podías falarnos de a militancia inicial e o posterior compromiso ao fío do que acabas de decir? Sí, bueno, nós seguíamos militando no bloque e non se sabía ninguna experiencia armada. Eso estaba sendo feito clandestinamente, non era a intención de salir á luz pública naquele momento, sino que ia dotándonos de infraestructura e tal, e creando apoios dentro do mismo bloque, non? E dentro de Galiza Ceibe e todo eso. Entonces, o que pasa é que hai unha primeira acción, bueno, a primeira, xa iban varias, pero na que caemos, foi non atraco a un banco, vamos, a prospección no Banco Banesto das Pontes e tal, e a partir de aí é cando xa se monta todo o rebumbio de que, claro, sorprende xente que, como a mí, que eu traballaba e sin problema ningún, e tal, que como está nun atraco e tal, e se atracáramos unha canteira para levarnos material, un cuartel da Guardia Civil para levarnos DNIs e todo eso. E todo iso creou moito rebumbio, non? Bueno, vamos para a cadea e xa, bueno, a militancia no bloque xa a partir de aí xa rompeu. Pero a partir de aí
xa botamos na cadea 1 ano e medio e entonces é cando se producen un montón de historias a nivel político, non? Cando o bloque presiona para que esta xente toda se vaya do bloque e hai xente que non se vai, outra se vai, non? E claro, nós xa vivíamos dentro e con outra experiencia, non? E entón ven o xuicio e era para febreiro do 88 e aí é cando xa decidimos reconocer a militancia pública no xuicio, non? Valoramos que era o correcto, non? E aquí, cando a aparición do exército guerrilleiro do povo galego ceibo veu a incidir sobre esa actitude subxectiva dos patriotas máis lúcidos, de maneira que veu. Xosé Manuel San Martín, aproximadamente a principios do 80, cando eu era membro da dirección de zona do que era a Asamblea Nacional Popular Galega, de onde ele desempeñaba naquel momento unha tarefa concreta a nivel político. Era responsable na súa localidade, que era Fene, unha localidade onde existía un goberno municipal daquela da Organización Bloque Nacional Popular Galego, e a súa responsabilidade era un pouco de levar todas as cuestións de finanzas e propagandas ali en Fene. Entón, a través deste contacto directo con ele, un pouco fui vendo como era o compañero San Martín, no sentido de ser unha persona dunha alta entrega militante en todos os momentos, unha persona con unha gran combatividade que respondía un pouco ao que era a liña ideolóxica ou a identificación ideolóxica do nacionalismo popular naquele momento. Posteriormente, volvín a encontrarme co compañero San Martín uns anos máis adiante, porque ele ingresou a traballar na empresa na que eu estaba, que era na Bazán, e ingresou como traballador eventual. Ali, ele participou a nivel sindical dentro da INTG na loita por conseguir que eses traballadores eventuales, un colectivo importante dentro da Bazán, pasaran a ingresar como fixos de plantilla. O resultado desa loita, na que ele participou tamén moi directamente como afectado, foi que unha boa parte destes compañeiros conseguiron ese posto de traballo fixo dentro da empresa. Posteriormente, un recordo máis reciente dele foi a súa participación tamén moi activa e combativa, como era unha persona moi combativa, a principios do ano 86, na negociación do último até hoxe convenio colectivo da Bazán, un convenio moi importante no sentido de que supoñía loitar pola defensa do posto de traballo do conxunto da plantilla e por garantizar o traballo para o futuro. E, bueno, foi máis ou menos nestas circunstancias, a principios do ano 86, a mediados, cando el foi detido por primeira vez. Entón, eu segui mantindo a relación personal que tiña con ele, porque unha persona, bueno, a través do sindicato no que tanto ele como eu militábamos, pois tiñamos unha relación a nivel sindical moi directa, non? E mantive en contacto con ele tamén mentre estuvo na cadea da Coruña e posteriormente en Bonxe. Como foi a primeira caída e a vida na cadea? Bueno, a primeira caída é o que che dicía, de que non tiñamos experiencia na vida nin militar, nin de clandestinidade, nin nada. Eu estaba legal, estaba traballando e bueno, foi unha caída, en principio para min foi bastante dura, no sentido de que nunca estivera detido e as 72 horas que nos estuveron ali amenazando que íbamos ir para Madrid e tal, pois foron bastante duras, non? E de tortura física e todo iso estuvo ben a cousa, non? Que pasa? Que ao final non se atreveron a aplicarnos a lei antiterrorista e a caída fora nas Pontes, non? E dous se quedaran alá nun sitio que chaman as Somozas e eu fun intentar buscar outro carro para pasar desapercibidos e tal. E eles foron detidos. Nese momento de ir eu a buscar o carro foron detidos.
e xa a min os 2 días seguintes xa me detiveron tamén, non? E despois deso, unha vez de estar na cadea, falaron de que, bueno, nos podían caer ou moitos anos ou ao mellor non interesares que nos meteran moitos anos, e o que pasou foi eso, que meteronos moi poucos. Eu penso que a medida foi para intentar soltarnos para ver que era o que facíamos, a que non é castigo ejemplar, porque estaban perdidos, non sabían se isto era unha cousa interna do bloque, se era dunhos cuantos lanzados, e entón pois ao final meteronos moi pouco, e en agosto do 88 é que salimos á calle, non? E do 88 non, do 87, do 97, e nos poñen na rúa, e entón é cando decidimos pasar á clandestinidade, non? Xa, uns por un lado, outros por outro, xa non pertenecíamos ao mesmo comando, senón cada un polo seu lado, e nada, botei un mes e pico facendo vida legal, e pois xa cando entro directamente na clandestinidade. E na clandestinidade foi 10 meses ou 11 meses e facendo todo tipo de accións, non? Tanto, vamos, accións de todas que había, de torretas, de celulosas e tal, non? Entón, pois, aí xa veu a caída no 88, non? Pero en todo ese proceso, a nivel político, houve moita historia, porque nós desde un principio falábamos de crear o que era a Frente Popular Galega, e aparte deso, no 88, en febreiro por aí, fora cando houbera un comunicado de Galiza Ceibe e PCLN e algún colectivo independentista máis, de Ferrol e de Compostela, para declarar a creación da FPX, non? Que pasa? Que non funcionaba, non había unha práctica de funcionamento político. E despois, nós, aparte de seguir o contexto político que se estaba creando, nos dedicábamos a facer información, crear infraestructura e todo eso. Entón, veñen unhas cuantas accións aí importantes, non? Tanto o asalto aquí de Compostela, de intentar secuestrar a Castelao, que non saleu ben ao final, despois o da celulosa, de Pontevedra, de Tafisa, de un montón de torres eléctricas e coches da policía e todo eso. E entón se chega como lle chaman, a caída xa en maio do 88, non? E aí é cando xa caemos toda a clandestinidade, non, porque había 3-4 personas máis aínda na clandestinidade, non? E xa cae o que era a cúpula inicial, Matalobos, Curto, Toniño, eu e así despois outra xente colaboradora. E, vamos, o que podo decir del durante todo este tempo é prácticamente sempre o mismo. Unha persona que sempre tivo a moral de loita moi alta, as cousas moi claras, unha gran combatividade, unha persona que sempre recordar a nosa militancia tanto en CENE como a nivel sindical como posteriormente, que xa era unha desas persoas que se apuntaba sempre a todos os traballos, a estar sempre presente en todo canto loita houbera.
ahora da vida na clandestinidade a túa experiencia? Bueno, a vida na clandestinidade foi un pouco, aparte de salir despois de estar na cadea e nun principio estar un mes na legalidade e xa buscarme unha zona, foi un pouco complicado porque, claro, as normas de vida son totalmente distintas. Ainda que faz vida, sales á rúa e todo eso, estás moito máis retraído que se estás legal, non? E aparte de camuflarme un pouco, pois estaba nunha zona que era descoñecido eu. E, bueno, a xente coa que me relacionei, había un par de persoas que me coñecían, nada máis, pero o resto non me conocía ni Dios. E entón, claro, eu nunca estuvera na clandestinidade, e a xente coa que me falaba tal, pois tiña ao ben entrar, salvo un par de contactos, o resto eran todos contactos que entraba eu de novo, non? A experiencia no ESE? Bueno, para min políticamente foi a experiencia que máis me encheu na vida, non? Porque aparte de que aí estás ao 100% traballando para unha organización política, de que sea un exército, pero é unha organización político-militar, e penso que foi a experiencia máis forte políticamente. E entón, pois, aparte das novas técnicas, tanto militares como de outra índole, a cuestión política, non? Porque debatíamos moito políticamente, moito. Tanto como para diseñar a primeira declaración, que foi unha aportación xeral de máis xente que non estaba no EXE, e despois máis aportacións no plano teórico de como diseñar a táctica e a estrategia a seguir. Iso, había debates en cada momento, tanto na túa base operativa como cando tíamos reunión con outra xente, non? En ese aspecto foi moi importante. E despois, no plano personal, a aprendizaxe a nivel político foi moi grande, porque, queres ou non, cando estás clandestino xa vives moito máis solo, pero tes que medir moito, e cando das un paso, medir moito os términos en que non é como no político día a día, que, bueno, podes cometer un fallo, pero aquí tens que procurar que non os haxa. Outra cousa é na técnica militar e tal, que pode haber fallos porque están aí, non somos militares de profesión. Entón, nese aspecto foi moi importante. Despois, no tema das accións, na etapa que eu vivín, penso que foi bastante positiva en todo, ainda que houve fallos. Nas primeiras accións contra torretas e todo eso, pois, houve algún fallo, pero era un mínimo, porque estábamos aprendendo. Pero despois accións como a de celulosa, como de carros da policía, etc., pois foron salindo mínimamente bastante ben, non? E eu xa non quero falar de outras accións que non as vivín eu, que eu xa estaba na cadea, non? Entón, iso lle corresponde a outra xente, non? E a experiencia en xeral para min foi moi boa, e despois, a nivel político na Galiza, creo que foi un antes e un despois para min, entendes? Porque levaba moitos anos sin darse a loita armada no país, e este penso que foi un paso importante
Ainda que depois se quedou eliminado o EXE, pero sentou bases para que outra xente poida practicar e desarrollar o combate na luta revolucionaria, non? E non sei, falábasme da experiencia, non, do EXE. É que é complicado, non? Eu non sei exactamente a experiencia militar. Foi moi boa porque nós non tiñamos unha xente que xa participara, o Antón Arias Curto, noutra loita armada e tal, pero cando ti te ves solo nunha zona e tal, pois vas aprendendo dos camaradas que che axudan a realizar accións, coa información que che pasan, de todo tipo, non? Entón non é unha experiencia individual, sino é unha experiencia colectiva, que todo é naquele momento se vivía bastante intensamente toda a vida do EXE, uns con máis sacrificio que outros, pero, bueno, penso que en xeral naquela primeira etapa era boa, non? Martiño, fálanos da tortura, o trato na detención, cando te deteñen, fálanos un pouquiño do trato da policía contigo. Sí, bueno, a primeira vez que me deteñen é no 96, o que pasa que, bueno, aí foi máis dura para mí, por non había experiencia de pasar por unha detención. E esa foi bastante máis dura que a segunda, aínda que a segunda, no tema non físico, sino a nivel de presión psicolóxica foi máis forte, pero de tortura física foi a primeira, foi para min bastante espectacular. A da segunda, home, sí, foi moi aparatosa, pois, cos geos ali en plena noite, que nin íamos escapando de nada, simplemente íbamos para unha reunión, e aí sí que nun primeiro momento eu dije, que pasou aquí, non? E nos tapan e nos sacan todo o que levábamos e nos levan para arriba para un coche e nos levan a un monte onde nos teñen aislados a Antón García Matos e a min, cada un nun cuarto, que eran unhas dependencias en ruínas e tal, e ali nos estuveron xa hasta as 6 ou por aí da mañá, e sí que quizá fora o máis duro, non? Pero bueno, duro no sentido de que, bueno, se poñe unha pipa na boca ou se mete unha soga ao cuello e cousas deste estilo, non era tan duro como a primeira vez que foi palizas, todo no intestino e no fígado e tal, non? Pero isto é que era xa unha caída xa con experiencia, entón sabías que aí non podías fallar, no sentido de que unha vez que estás detido tes que intentar aguantar o máximo que poidas e tal, non? E ainda mirei a ver se podía escapar, pero nada, non? De feito, cando se deron conta deso, me baixaron os pantalóns e eu estaba de pé ali contra unha esquina e me botaron unha soga ao cuello que me intentaban asfixiarme, non? Pero, bueno, eso non era demasiado grave, tal. E despois xa cando nos levan para a cadea, para a comisaría en Ourense, xa foi interrogatorio tras interrogatorio e non houbo así máis que un golpe polos ombros e tal, pero sin moita importancia, non? E hasta que un momento dado, pois me levaron, bueno, antes deso sucedeu outra cousa, non? Eran as 11 da noite ou por aí, e eu sabía que para evitar os interrogatorios tiña que intentar facer algo para que me sacaran para o hospital, e foi o que fixe, non? De feito, mirei onde había unha ventana para tirarme por ela e
eu vía que había un patio interior ali e fui, se levaba horas pensando, non? Pero como non me apretaban o suficiente, pois hasta que nun momento dado xa dixeron que iban a cambiar as cousas e que íamos a contar todo o que sabíamos. E fui xa cando peguei a carreira e me peguei coa cabeza e caín ali nun patio interior e pasei por diante do cuarto que estaba o meu compañeiro Antón García Matos e tamén empezou a cabezazos e tal, e ao final nos sacan os dous para o hospital, non? E aí no hospital pois foi cando xa se enterou a población, non? Porque dixen que era do EXE e todo eso, non nos medios, pero xa se empezou a saber as detencións e tal, e aparte para avisar os que iban a caer, claro. E desde ali pois eu intentei quedar no hospital, pero non houve maneira. Estes me fixeron un escáner, me deron 38 puntos aí nun ollo e por aquí, polo costado, e outra vez para a comisaría, tal. Aunque non podíamos quedar na comisaría, tal. E entón, pois eso, despois xa me tiñan con moito máis cuidado, non? Porque ao estar con esas feridas non se pasaban tanto, non? E a Toniño tamén lle deron unhas pastillas e pa presión e tal. E despois na presión foi cando dixeron, bueno, temos que levarte a Vigo, porque eu dixeralles donde tiña un zulo sin nada en Vigo e tal, e lles dixen como se podía chegar ali, e os tíos dixeron, bueno, mellor vai ser levarte a ti, e preguntaron yo forense, e ao final leváronme, non? Sin helicóptero nin nada. E alá fomos, e ao final encontraron o zulo, e non había nada, e bueno, volvín pa a comisaría e xa pensei que me iban a dar, pero de feito deronme uns golpes, pero nada, non, son golpes que non son significancia do que se ten torturado hoxe en día nas comisarías. E desde ali xa pouco máis quedou que as declaracións no xulgado e ali co abogado e pouco máis. Despois a experiencia foi ir pa a cadea de Ourense, onde iniciamos unha folga de fame. Era máis ben simbólica para que non nos trasladaran a Madrid, e estuvemos como 6 días ou por aí en aillamento. Despois nos pasaron a módulo de vida normal e nada, en canto nos meteron no furgón acabouse a folga e xa nos pasaron as cadeas de Alcalameco e aí hasta que máis tarde xa houve a dispersión. Bueno, botamos un ano e pico facendo vida en común hasta febreiro do 88, febreiro do 89, cando caen os da operación de Irixoa e nos xuntan ali a todos, non? E aí xa é onde temos máis debates, hai enfrentamentos a nivel político, non? E aparte disso estábamos facendo algún tipo de acción de plante ante o sistema carcelario e aí sí que a partir de aí xa empeza un novo cambio dentro da cadea, non? Ao pouco tempo hai 5 rapaces de Irixoa que firman un documento pola súa parte tal, e nós non aceptamos, e por outro lado estaban xente do PCLN que xa se había marchado antes, e máis ou menos as cousas quedaron máis ou menos así en Alcalameco hasta que empezou xa a dispersión, e a dispersión empezou. Eu fume do hospital que me levaron a unha operación de 2 hernias e despois dali se fun para Alcalameco ou a Herrera de la Mancha. Outros foron para Picasen, outros foron a Jaén, a Córdoba e así, non? En distintas partes
das cadeas, entón non se me ocurre así. E mira, Martiño, dime ahora, como atopaches a rúa a saída da cadea? O sea, o impacto ese da liberdade? Bueno, agora mesmo xa fai uns anos xa que xa pasou, non? Pero deu a impresión é que incluso non me gustaba salir moito da casa nos primeiros días, e de feito me pasaba moito tempo na habitación os primeiros días, sí que porque tiñalle medo a andar pola rúa, non? Pero bueno, é o hábito de salir todos os días a unha cousa ou outra e sí, hasta no mes primeiro foi o máis así máis heavy, que non salía tanto, pero despois xa empecé a salir e ben, sin maior problema, non? O que me impactou máis foi que un concello como o de Fene, nos 9 anos que botei na cadea, ao salir, eu comprobaba que iba a tomar algo por ali polos bares e que non se falaba galego como cando eu caera, pero era exagerado, e de feito falei con algún concelleiro dali do bloque de Fene e tal, sí, pero que a xente nova non está respondendo, tal. Eu penso que parte era culpa deles e outra parte que aquí está habendo un retroceso enorme, non? E iso foi unha das cousas que máis me chamou a atención, non? Despois, a nivel político de organizacións, xa non existía APO, nin empecé a meterme nas xugas, nas xuntas galegas pola amnistía, e aí foi onde empecé outra vez a nova militancia, e foi onde máis traballei durante o primeiro ano. E despois de intentando tamén reorganizar outra vez un pouco o independentismo, con xente que ainda está aí e tal, con xente que ainda sigue hoxe pois, na clandestinidade, como un Toniño, como alguén que morreu como Moncharaz, ou xente como Mato del Bosque, estabades aí metidos na acción, non? Entón, era difícil, porque no primeiro había un colectivo de provisorio que era máis ben xente do sur, da Galiza, estaba o Muncha, estaba o Nolín, estaba toda esta xente, pero estábamos falando do movimento político, tal, non? E bueno, víamos todos que era necesario, pero non víamos a fórmula de como leválo á práctica, non? E despois, máis adiante, xa houve outros intentos de reorganización e houve unha experiencia aí que nós, en principio, participaba a AMI, era dos que tiraba para diante pola reorganización, e dicía que tiñan que estar todos os grupos a nivel político do independentismo. Eu dixe, mira, eu vou vos a dar un prazo, pero a min non me calla isto. Non me calla porque hai xente que está moi marcada, tanto o FPX como outra xente, e eu non lle vexo resultados. Claro que hai que acumular forzas, pero eu non lle vexo resultados a isto. E ao final, pois demos un prazo, se marcaron un ano de acción, xa se empezou a ver que non era efectivo, pero bueno, nós, unha vez de que pasou o tema, xa se dixo, bueno, pois vamos a crear o que era a Frente Popular Galega, era a Frente Popular Galega, estou agora Nos Unidade Popular, que era o proceso espiral, pero non era aínda Nos Unidade Popular, non? Entón, pois, dixemos, bueno, nos vamos estar aí, pero non vamos estar á frente de nada desto, non? E empezou un grupo que se saliran de nós,
denos do bloque, estes de primeira línea, salíronse do bloque e fixeron un manifesto onde asumían tanto o reintegrado como reconocían a lei e a historia do EXE e todo eso. E entón, bueno, dixémonos, este xente que sale daqui non nos queríamos nada, pero bueno, son os que dan o paso, entón habrá que confiar en eles, xa veremos despois no futuro a onde van. E aí penso que eu estuve animado no tema ese, non? Da creación do proceso espiral e entón despois xa non me impliquei tanto a nivel político. Os logros que acadou desde a túa perspectiva a Frente Armada? Bueno, a Frente Armada xa foi un éxito o lograr demostrar que aquí se podía continuar a política aínda que fora por medios que non eran lícitos dentro do que é o sistema. Entón, iso demostrámolo. Ese xa foi un grande éxito, con toda a experiencia que tiña o Estado español, nos medios contrainsurxentes e todo eso. E depois dos anos de loita que levaba adiante contra outras organizacións do Estado español. E iso conseguímolo. Despois, o tema de loitar non desde o monte, pero sí con retaguardias no monte e todo eso, foi outra experiencia, porque se non se viña facendo desde igual as Brigadas Roxas de Italia e igual de ETA tamén houve algún momento que unha base operaba no monte, pero bueno, en xeral o fixemos e saliu ben, non? Ben, que pasa? Que esa experiencia non se plasmaba no monte, sino que as accións eran na cidade ou nas vilas, ou as torretas si eran máis ou menos no monte e todo eso. Esa foi outra experiencia moi boa. E despois, no contexto político, hai moitas cousas que se poden dicir, non? A loita armada, dicir, cuestionar a loita armada nun país que leva moitísimos anos sufrindo a colonización e a explotación do Estado español, cuestionar o papel da loita armada, iso é falar por falar. O pobo, cando ten necesidade de liberarse, vai utilizar calquer medio. Iso é unha vitoria. Despois, que hoxe en día se siga falando do EXE e da loita da violencia revolucionaria, ese outro éxito. Aí está a resistencia galega, que é outro éxito e calquer pobo que este reprimido vai utilizar a violencia. Entón, desde ese aspecto, penso que foi moi acertado. Incluso sin ter experiencia dentro do EXE e haber varias generacións traballando desde xente de 40 e pico anos, 30 e pico, de 20 e pico anos e tal, de todos os... Eso significa unha experiencia moi forte. Que pasa? Todo isto nace cando o bloque está nun dilema aí de xurar a Constitución ou non, de dereitización do bloque, e ese foi outro fallo, que un revulsivo para dicir, nos continuamos. Vos, si queredes ir á dereita, ese é o problema vosso, nós vamos a continuar aquí. E de feito continuouse e dándolles bastante duro, incluso teñen dito, non, en entrevistas que nos fixeron estando na cadea, que era como podía ser real, non, unha organización armada
aquí na Galiza que dure tanto tempo e a máis con a fonte de bases operativas distribuídas por todo o país, non? Que era un éxito bastante bon. E despois, outro éxito, que ese, é dicir, que conseguiu o Bloque, por exemplo, ou o PSOE, sin que foi o que conseguiron eles, non? Conseguiron modificar algún cambio? Non conseguiron modificar, de feito estamos indo a peor. Entón, o ese foi unha experiencia máis que aparte marcou pautas para continuar con altos e baixos. Entón, para min é a miña aportación que fago aí, non? E de todos é coñecido que nestes procesos sempre hai arrepentidos, hai traicións, confías en unha serie de xente para que respondan, non responden, e quería que me falaras un pouco de todo isto e a túa visión persoal do que aportaron ou non aportaron os intelectuais. Bueno, o tema que mencionas ti de arrepentidos e traicións, eu non diría esa palabra, non? Para min, tal como se produxe o proceso, pódese dicir un pouco como pasou en Italia cos disociados e tal, non? Entón que non estaban de acordo coa política do que era o EXE, tal, non? Eu penso que foi todo un proceso que cadrou coa negociación que había de ETA co Estado español en Argel, non? E polo que dicían algúns dos compañeros e tal, penso que estaban moi influenciados por aquelas conversas, non? Pensaban que iba a ter frutos e tal, non? E nos dixemos, mira, o que pase aí hase saber, pero nós temos que seguir coa nosa política, entendes? Si se producen saltos que sean cualitativos, que se saque algo, pues, que la teremos que revisalo, pero nós non vemos que se vayan a producir saltos de ningún tipo nesta historia. Por lo menos non o vemos neste momento, vemos que aí se fala de que pode ser o mellor un plazo a largo plazo de 10 anos ou por aí, pero non o vemos neste momento. Por lo tanto, nós debemos seguir coa mesma táctica estratégica do EXE. E eles foi xa cando empezaron a mover a outro grupo deles na calle e tal. E de feito foi cando eles con a xente de Santiago e algún outro por aí tal, se dan de baixa do EXE, tal, non? Pero non como arrepentidos, eso nunca saleu a los públicos, deronse de baixa e se foron do EXE. Antes houbera algunha baixa como Manuel Souto Vidal e tal, pero bueno, eran xente que dixo, mire, eu cheguei hasta aquí e non quero seguir, e nos respetamos o que el fixo e sin problema. Pero este que se foi en grupo, igual que o anterior, que fora os do PCLN, Campuzano e Souto Vidal e todos eses, eles non casaban coa nosa vía da loita armada e tal. E eu tampouco lles chamei arrepentidos nin traicións. Bueno, pois, se non casas e tal, pois iso é problema teu. Porque para min arrepentido é o que traiciona, pero para sacar un rendimento de salir da cadea e todo eso. E eu este non o vin así. Foi unha cousa que marcharon e eles pagaron a súa condena como pagaron os demais e tal. E bueno, estes despois desto de os 5 estes de Tupa,
Deive, Duarte, Filgueira e Quintáns foron os que se marcharon, os últimos que se marcharon, e non lles chamo arrepentidos, senón serían disociados, é dicir, desinten da política que levaba hoxe e tal. Entón, do resto me falaba xa de a política que aportaron os intelectuales e tal. Bueno, eu, en concreto, co independentismo, na etapa que eu vivín, eu non vexo aportes de envergadura, non os hai. Eu de políticos, non digo a nivel intelectual, de escribir un libro, todo eso, bueno, eso é outra cousa, pero non os vexo, non hai. O que fixo un Ferrín foi escribir, o outro son opinións, pero non aportaron nin hai un congreso de intelectuales ou de tal para aportar visións de dirixir un proceso ou de tal. Non houbo. Eu, por lo menos, na miña etapa non houbo esa... Entón, para min os intelectuales non xogaron ninguna baza importante, ni para nada. É que ese é un dos grandes problemas que hai en xeral, porque na esquerda a nivel europeo, salvo 2 ou 3, non hai procesos de querer liderar ou aportar cousas de importancia aos procesos de liberación nacional dos povos ou das clases e tal. Non hai tal. Fálanos un pouco desa confluencia independentista, o sea, ese proceso espiral, as conclusións sobre esa experiencia, e se desde a túa óptica ves que seña posible un frente amplio independentista a curto ou longo prazo. Que teñen que ceder os dirixentes actuais dos distintos grupos independentistas para que isto funcione? Bueno, esa é a pregunta de 2000 millóns, porque se tuéramos claro, eu teño, pero eu vexo que hai demasiados grupos e están pensando cada un na súa hortiña. Eu sigo vendo así. E o proceso espiral parecía que iba a callar algo, non? Ainda que houve xente que dixo xa desde o principio que non iba, pero dixen, bueno, pois a ver, terá que agotarse ese proceso, a ver que é o que sucede aí. E foi unha experiencia máis de derrota aí. Por que? Porque non hai xente que teña cabeza de pensar en país. No futuro que che digan, oye, o futuro xa dirá, aquí hai que crear algo que se consolide, algo forte, e que importa que este dirixindo eu ou ti. Aquí hai uns procesos asamblearios e tal. Entón, o proceso espiral para mí, se che digo, foi unha experiencia bastante boa, aínda que xa partíamos de que xa se vía desde un principio que se siguen arrastrando os problemas. É dicir, a min aquilo descubreume que a xente nova non estaba... tiña defectos no sentido de que arrastraba as mesmas cousas que nós, sin nós meternos. Eles, os novos, arrastraban as mesmas cousas. Entón, eso, neste país que é minifundista en moitos aspectos, pois non sei como se vai a resolver, porque cada un ten a súa experiencia, tanto política, que si comunistas, que si socialdemócratas, que si non sei que tal, e todo Dios quere, ten o seu punto de mira, pero non miran para crear un país. Despois, como queiras ese país, é dicir,
nós está claro que temos que aportar, ir enseñando, decir, como debía de ser a estrategia dun grupo que se libera, non é só liberar un país para que o goberne a dereita, eso non pode ser, tá? Pero eso está claro en todo o independentismo, o nacionalismo, todo Dios, tá? Entón, que teria que mudar? Que mudar? Non sei, porque despois de ver as últimas, porque non vale falar do que pensa o movemento independentista en xeral, porque é unha parte moi mínima da población. Se tu ves agora o tema de a selección que se nos encheron o país de bandeiras, pode ser un acto moi puntual, non ten nada que ver, pero é moi heavy, iso é moi heavy, entendes? Entón, dicir, hostia, que pasa aquí? Pero bueno, o tema de mudar, eu creo que a idea de crear unha frente amplia con poucas cousas, como vai a suceder hoxe aquí de Galiza, non sei, a causa Galiza e tal, eu creo que eses son os puntos, tal. Que pasa? Salirá dese tal a xente que teña a valentía de enfrontar un proxecto, falemos do proxecto este de Espacio Armandiño ou tal, salirá xente con unha capacidade de arrastrar a todo Dios, iso non o sei, eu penso que por aí teñen que ir os tiros, está despois un espazo como é Resistencia Galega, que está, eu non teño ningún contacto con esta xente, nin sei como vai, pero sei o que sale na prensa e tal, e vexo que, oi, na súa capacidade fan o que poden. Entón, a nivel político sí que andamos moi, penso que bastante perdidos. Penso que andamos bastante perdidos, pero non debemos de perder a idea de que nun futuro, eu non estou falando dun ano nin de dous, de que se cree algo que realmente teña un senso de ir arrancando. Pero claro, non pode ser proceso espiral, a medio se agotou, pois nós, Unidade Popular, tamén se agotou, entón agora hai outros procesos aí, veremos a ver que o que sale. Moito obrigado por túas declaracións e quería que ahora para rematar, se tes algo máis que aportar, pois que nos digas un pensamento teu. Bueno, o pensamento, non sei, non? Que o pensamento sempre é o de que a loita continúa, non? E iso non é porque quede bonito, non? É que ten que continuar. E hoxe quizá máis que nunca, porque estamos pegando uns retrocesos abismales, tanto no plano laboral como en liberdades, entón, nese aspecto a loita ten que continuar. Despois, que sei, falando un pouco do que estaba falando antes, non? Dos frentes amplios e todo iso ten, a idea ten a moita xente, non? Ten a moita xente, de feito, acórdome desa declaración que fixo, por exemplo, Beiras, que coincidía que isto ten que dirixir un frente amplio. Que pasa? Pero iso é unha palabra que de dicila e poñela en práctica hai moita diferencia. El estuvo aí nun proceso de bloque e agora que o diga así, bueno, pois hai que recibila ben, pero eu poño as miñas dudas, non? Porque a xente maior pode aportar moitas cousas, pero non se pode meter a dirixir un proceso. Para iso hai xente nova que ten moita capacidade, moita máis que nós, de formación, e que ten, que pasa? Arroupaos por todo o resto, claro. E nese sentido, pois, é a única aportación que poido facer así de chamamento a seguir loitando en todos os campos, no laboral,
vai a ser moi importante o que se faga a partir de agora, porque sempre houve na historia do tema laboral, agora nos van a meter uns recortes coa crisis que lles vale para todo, e o justificante, e entón, despois no do idioma, temos aí unha feira aí que lidiar, e como vas lidiar cando tes a maioría da población está en contra, entendes? Non ve que sexa un país que hai que falar galego, non o ve, Sí, hai hai moita xente ainda que fala galego, pero da xente nova non fala. Ese sí que é un campo tamén que hai que traballar. E despois no político, o que hai que romperse os codos en como se pode crear ese frente amplio. E eu penso que esa é a teima máis importante que ten que... Unha das teimas máis importantes que ten que seguir o independentismo. E barallar, e falar coa xente maior, a xente nova, a ver que é o que se pode sacar de aí. Do resto, xa che digo, traballar o que se poida. Eu na miña etapa agora, pois por problemas personales e tal, non estou moi implicado, pero bueno, sigo facendo o que poido tal, non? E do resto, pois nada, unha aperta a vos e ánimo, e gracias por facerme a entrevista. Pois moito obrigado, Martín. Bueno, cámara. Bueno, entón vos explico un poquinho. Primeiro vai falar Merce, como compañeira que foi do noso compañeiro Martiño e que é un orgullo que este hoxe con nós aquí. E logo, quen queira falar, aquí non se lle corta a ninguén, quen queira que diga, sobre todo a xente nova. E logo eu vos explico un pouquiño a historia de todo este, de que, por que chegamos aquí, como chegamos, e cando remate, pois vetaremos as cinzas que veñen aquí de Martiño, unha parte delas, porque a outra parte están ao lado da súa familia, e co permiso da súa familia nos deixaron recoller unha parte do seu ser, que a él lle gustaría moito coñecer e saber que está aquí, porque isto formou moita parte da súa vida. Entón Merce nos vai decir algo, despois quen queira, e despois falo eu un pouquiño, unha crónica de como foi esta pequena historia. Merce, ten a palabra. Bueno, eu darvos as grazas a todas e a todos por estar hoxe aquí, acompañándonos nun sitio emblemático para moitos e moitas de vós, e tamén
para Martiño e penso que a él que lle gustaría que estivéramos aquí. Non teño máis que decir. Sí, señora. Ai, bravo. A ver, da xente nova, Creo que é mellor que fales ti xa. E despois que fagan preguntas. Bueno, pues mira, contoves un pouco. Martiño, Chao do Barro e Jaime Castro Leal foron os primeiros detidos da xermen da orixen do exército guerrilleiro. Foron detidos en unha operación, se non me falla a memoria, nas Pontes, no ano 86. Foran a un banco e os detiveran. Inda que realmente antes estivera detido por unha historia polo cabalo famoso de Ferrol, Antón García Matos, que o vinculaban con un aparellador, arquitecto do PCLN que colaborara na primeira operación para tirar aquel cabalo que estaba na plaza de Ferrol. Entón, o primeiro grupo detido de todo o exército foi, repito, Martiño, Chao do Barro e Xaime Castro Leal. Xaime Castro Leal morreu en Ferrol xa fai anos e entón foron detidos. Botaron un tempo en prisión e cando iba a salir o xuicio que se celebrou o día 5 de febreiro do 87, os que estábamos afora e os que estaban dentro no maco, eles tres, acordamos de salir á luz pública. E pareceme que foi en este sitio, despois de 3 ou 4 reunións, donde lle puxemos o nome e as siglas da nosa organización. Exército Guerrilleiro, en recordo do que fora o Exército Guerrilleiro de Galicia nos anos 1947. Exército Guerrilleiro do Pobo Galego, pois unha sigla significativa, e Ceibe un pouquiño en recordo de unha organización pequeniña que apoiara moito e que axudou moito, de Galiza Ceibe. Entón, de aí saliu o nome. Do día 5 de febreiro de 1987 puxéramos en bancos, en oficinas do INEM, en 7 capitales distintas da Galiza, pois 8 artefactos. E saliu á luz pública o exército guerrilleiro. Eles volveron para a prisión, non xurídicamente non lles puderon acusar para nada que eran do exército, inda que se vedes as imaxes que hai na televisión baixando os tres polas escaleiras nas maus dos picoletos, eles berraban viva o exército guerrilleiro no pobo galego Ceibe, pero xuridicamente non tiñan implicación ninguna. O único que foron condenados e sentenciados por un intento de expropiación en un banco nas Pontes. Cumpliron a condena os tres e no primeiro permiso, se non me falla a memoria, no primeiro permiso que tiveron, pois xa ninguén volveu a cadea. Non sei se algún, pero a segunda vez xa non volveron. Entón os tres pasaron a clandestinidade. E estivemos, moitos de nós, algúns de nós estábamos no norte de Portugal, en Ponte de Lima, en Braga, concretamente Matalobo, Rebolo, Susana e máis eu. Non había nadie máis na zona de Portugal. E acordamos pasar por aquí. E na primeira etapa estuvemos todos os que andábamos buscados por a lei, fuxidos, por decirlo de algún xeito, uns xa buscados con orden e captura, como era Samuel Martiño, Chao do Barro, Xaime Leal, pero outros non. Eu non estaba buscado, Matalobo Rebolo tampouco, e Susana tampouco.
Entón votamos aproximadamente todo o ano 87, cada un agachados en pisos nas zonas. Non salíamos da casiña onde nos daban cobixo, e tamén aprendimos a saber a que vivir nun cuarto meses sin poder salir prácticamente a nada. Salías moi pouco tempo. Martiño lle tocaba máis ir hacia a parte de Pontevedra, de aí que el fora o responsable da parálisis que lle fixéramos a celulosas a Ence, cortándolle a auga e a electricidade. Era da zona de Martiño. E Matalobos andaba máis pola zona de Coruña, García Matos andaba máis pola zona de Lugo, a min tocaba máis a zona de Ourense, e eu estivera agachado en algún piso en Ourense e despois no barco de Valdeorras. Que acontecía? A maioría dos pisos eran facilitados por xente de boa fe, humana e políticamente próximos. Generalmente era xente do PCLN, que antes se chamaba 22 de marzo, e posteriormente a un congreso que tuveron se pasou a chamar Partido Comunista de Liberación Nacional. Entón, pasou a ter unha parte importante de colaboración e en un principio se decía que estaban moi próximos a nosa línea, porque, claro, eran accións donde solo interviñamos tirando torres de alta tensión, algunha torre, algunha oficina do INEM, algún banco, Finsa de Santiago de Compostela, tamén lle déramos algo de caña, e cousas así. Entonces, o PCLN, pois, que tiña bastante organización, porque era unha expresión grande da UPG, a raíz da súa toma de postura e colaboración para pedir o voto por HB, a UPG e o Bloque non lle soupo moi ben e houve unha expulsión. E dai se constituyen un Partido Comunista de Liberación Nacional. Entón, que nos apoyaban a nós eran eles, era Galiza Ceibe, un grupiño pequeno, pequeniño, nacionalista, do cual formamos parte García Matos, Chao do Barro e outra xente. Despois grupos independentes que había en Compostela, varios importantes, e despois grupos independentes que había en Ferrol. E a nosa trayectoria política era continuar tratando de conectar en todo o que había de independentista no Bloque Nacionalista Galego. Esa era a nosa meta principal. E por qué? Porque xa tiñamos 5 compañeiros na Dirección Nacional, que estaba Ignacio Martínez Oreda, o compañeiro de Lugo, estaba Manolo Soto, estaba o de Ferrol o Manolo Carneiro, que ves, estaba, bueno, eu ahora non me recordo, había 5 que xa Mucharaz, e había un outro. Entonces a nosa línea, en esencia, estamos falando no ano 87, era tratar de agrupar a todo o independentismo que había dentro do BNG e como tiña moita máis estrutura, continuar aí. Pero a expulsión do PCLN nos desfixo un pouco a nosa línea, a nosa táctica. E desde o principio nos resultaron un pouco non moi creíbles, porque entrevistándome con eles, con Carballo e con Campuzano, algunha vez en Portugal e aquí, eles en principio estaban por constituir outro grupo armado, outra organización armada que respaldase. Pero que pasa? Como se lle esquentou a cabeza con as nosas accións e co auxe que estábamos collendo e co apoio que estábamos tendo, pois desistiron, viron os límites e en principio colaboraron. A súa colaboración en principio foi de
apoio bastante dentro das súas posibilidades, pero non querían que os seus membros se integrasen na nosa organización. Tiñanllo prohibido tajantemente. Que aconteceu? Aí nos fixemos unha labor de zapa pequena e penetramos moito en todo o seu aparato orgánico e vimos e comprobamos quenes estaban dispostos e quenes non. E exixíamos unha comunicación directa, que non, eso non era cousa de política, non era cousa de partido e tal. E entón, sin que a dirección se fixera moito cargo da realidade, esa é a miña opinión, nos lle tiñamos jurado partido por todos os sitios, en todas as zonas. De tal xeito que había moita xente que estaba no Excel, pero a dirección do PCLN non o sabía. Que acontece? Cando xa os pisos empezan a estar agotados, porque unha cousa é dicilo aquí así, charrando facilmente, e outra cousa é pasar 3, 4, 5, 6 meses en un piso, e cando sabes que tes a túa familia lá, os amigos ou a compañeira, non poder salir, o sea, é unha autorrepresión. E iso, pois claro, teñen que estar os conceptos claros, non podes salir porque ti non tes o carceleiro, pero o impós ti mismo. Pero claro, isto é complicado, porque se no piso hai nenos, ou se hai familia, ou se veñen extraños, unha vez pasa, dúas pasa, tres pasa, pero chega un momento que xa a cousa... E entón nos víamos que xa non había moito máis pisos, non tiñamos xa moito máis de ir, porque estábamos en 5, 6, 7, nos cambiábamos tal, a mellor chegamos a 10, pero xa non había moito máis apoio. Entón, que fixemos? Bueno, pois mirar, a única salida que nos pareceu é irnos ao monte. Sobre todo os que estábamos en busca e captura, uns claramente e outros que sabíamos que estaban por nós. Entón, Matalobo Rebolo, un compañeiro firme de gran capacidade técnica por a súa cultura moi de campo, empezamos a buscar en coros, que nos pareceu os sitios máis tal. Recorrimos o de Peares, de arriba abaixo, o encoro de Belesar, o encoro de Guístolas, en fin, canto encoro había. Eu xa cando os dous fillos que temos eran pequenos, andaba moito polo Cañón do Sil, porque tiña aí unha especie de pequena capela que aquilo reunía condicións. Eles sempre dicían, pero carallo, tía, que coño nos traes aquí? Sempre para mirar para o monte, e íbamos na piragua, e eles se queixaban de que non vían nada, que eu non salía do cañón, a ver que carallo tiña o cañón para o mundo. Un nacera nos 70 e outro nos 74. Entón, recorrendo en coros, de todos os que pateamos 15 ou 20, tiñan que ser que non tivesen vías de acceso fáciles, que non tivesen poblaciones cerca, que tuvesen todo a ermo, que non houvese cultivos perto e que foran moi difíciles de acceder, moi difíciles. E de todos os que pateamos, localizamos o Cañón do Sil e localizamos este, non? Entón, en este refuxio, primeiro viñemos, o descubrimos Matalobos e eu, nos pareceu que reunía condicións, e despois viñen con un de Ferrol, que lle chaman Antón, que ele era antes alcohólico, e un rapaz de ser así moi carismático de Ferrol, mide un 85, ahora terá 60 anos, e estuvo aquí axudándome a poñer este muro, pero dixo que el non aguantaba isto, que se iba. E foise, non? Pero deixamos o muro feito. Este foi o primeiro? Eso, tal. Ese foi o primeiro, fixemos
ese outro muro xa o construíron Matalobo, o sea, Toniño, García Matos, Chao do Barro, Xaime Castro Leal e o que falta. Porque aquí tiñan as literas e aquí viñeron aproximadamente a principios do 88. O finales de 87, a finales de 87, principios de 88, non sei a memoria tal, pero máis ou menos. E uns estábamos, eles non sabían chegar ao sitio noso, nós sí sabíamos, por eso, porque algúns tiñamos bastante información. E xa tiñamos un órgano así, chamémoslle colegiado, que se chamaba EMI, a medida que íbamos ampliando, pois cada un tiña información da súa zona, que por o nome, en recordo do Exército Guerrilleiro de Galicia, tamén lle chamamos EMI, Estado Maior Irmandiño, onde cada un estaba responsable na súa zona e os outros non tiñamos que saber nada da zona e tal. Isto por lo menos en teoría, despois sempre se filtran cousas e tal, pero en teoría era así. E así foi. Que acontece? De que nós un mes antes, estando no Cañón do Sil, xa tivéramos pequenos indicios de que nos andaban por riba. Pero o noso fallo foi que en principio pensábamos que era que nos tiñan por narcos e que aquilo era un zulo donde facía un trapicheo porque era un sitio moi escondido e un día descubrimos a un. Atravesamos a ponte Matalobos de Ou de noite e vimos ali agachado en unha manta. Pero fomos uns ingenuos, todo isto a 11, 12 da noite, deixámoslo ali, e estaría esperando o que merecía, pero non, porque non sabíamos se había máis xente e se ou eles ou nós. E que aconteceu? De que realmente aquel era un paso. Entón, outro día nos levantamos para ir a coller o autobús que collemos en Castro Caldelas, íbamos desde a base de Porto Mouro hasta a carretera de Castro Caldelas a ponte, ali íbamos andando e collíamos o bus en Castro Caldelas. E nos pareceu ver unhas silvas cortadas e tal, porque nestas cousas éramos moi detectores, non? E entón, pois, estábamos xa medio mosqueados e habíamos decidido de que Susana e eu íbamos a desaparecer, xa nadie iba a saber máis de nós, e que os outros iban cambiar de sitio. Pero como tiñamos cousas guardadas, mercancía, flores, la manita, non sei que e tal, non tuvemos capacidade para facelo da noite para mañá. Había que recoller todo, non sei que, Eso foi un dos nosos fallos. Entón, nós habíamos detectado algo, estábamos controlados e algo sabíamos. Nos íbamos desaparecer despois desa última reunión. Sobre todo Susana, máis eu, que era quen tiña máis información. Entón, prodúcese primeiro o do chalé de Fraga e Iribarne, e foi o 26 de maio. E aquelo xa causou moito revuelo, moito, porque claro, era o personaxe que era tal, isto non pode ser. E tamén pasou que na Coruña o Grapo axusticiara o empresario, o xerente, o propietario de San Martín. De todo o clan San Martín non foron tal e o mataron. Entonces, claro, aquelo causou moito revuelo no Ministerio do Interior e xa a cousa estaba moi alta, a temperatura estaba moi alta. Aquí naquele momento estaban Chao do Barro, García Matos, Jaime Leal e non sei que falta, bueno, estaban os campos. E Martiño, perdón.
Entón, tiñamos fichado un encontro o día 28 de maio, xusto fai 23 anos, na víspera. Entón, no encoro de Guístolas, que queda máis ou menos a mitad do camiño entre esta chouza e a de Porto Mouro, estaba esperando Susana. Eu deixei a Susana, fomos no coche de línea, Susana estaba en Ourense, trouxémola hasta aí, deixámola no coche de línea, e lle dixera, mira, ti esperas aquí, toma esta pipa, se tes alguna tal para defenderte e tal, e xa virá outra xente, e logo mañá xa nos vamos. Entón estaba esperando Susana, ali era o oscurecer xa. En esto deteñen a Susana, a primeira. Se coñece que hai varios supostos, porque deron con el ali, estábamos xa medios descubertos, pero non sabían do sitio da reunión. Entón, ou ben nos seguiron cando fomos do autobús a deixar a Susana, un suposto. Segundo, que tuveran desos auriculares na reunión anterior 2 ou 3 meses antes, que fixáramos aquela reunión ali, e xa que colleran ese dato, etcétera. Non vamos a seguir facendo supostos. O caso é que esa noite collen a Susana. Susana, que encima, como bon sabedes, é portuguesa, se cebaron nela, mallaron nela, e encima sacou a pipa para decirlle que a tiñan, e, bueno, o pasou moi mal. Se ledes un librillo que hai da tortura, que non me recordo como se titula, Informe sobre a tortura, ven a descripción da súa detención, donde é toda unha epopeya, eso, e despois nas cadeas, non? Pero aí, porque encima por ser portuguesa e ela con unha pistoliña pequena, como, en fin, pois, pegaronlle, mallarona, tal, e según chegou San Martín e Toniño, pum. E cando nos íbamos a ese mismo sitio, na curva da Rosario, subindo para Castro Caldelas, en plena carretera, nos deslumbran uns focos moi grandes, ábrense as portas e xa nos tiñan as botas, os geos, xa de uniforme, na cabeza e, bueno, tal, nos encapucharon, tal, e todos a dar voltas por ali e tal, e xa en coches distintos. E entón, aquí quedaron en estas dúas chozas, Chao do Barro e Jaime Leal. Supoño que non estar o día siguiente de volta, pois xa que se mosquearían, ou se tiñan radio, eu non o sei, pois xa pola radio se escoitarían e tal, limpiarían un pouco a zona e se largaron, porque eles tardaron, bueno, Chao do Barro ainda estivo 3 ou 4 anos máis, isto foi no 88, e a Chao do Barro detuveron no 91, el aguantou ainda de outra xente, 81. Despois desta nosa detención, e xa termino, pois a historia das chouzas pois é simplemente un pasado histórico, non? Que se algún día facedes avances e vos recordades de como foi a vida en outras etapas, pois que quede presente o que estamos a celebrar, verdad? E dende entón, pois, houve unha continuidade repetidas veces, e de toda a organización, pois, detuveron a unhas 50 persoas en un proceso de ante o 91, máis ou menos, en distintas caídas, sobre todo na zona de Ferrol, Santiago, Vigo. Das 50, que sei decir, 50 persoas, condenadas aproximadamente sobre 20 por militancia. O resto, pois, era apoio, colaboración, etcétera, verdad? E na última etapa, o aparato político é difícil de hora de facer análisis. Eu non venho aquí agora a facer analíticas nin análisis. Se foi co aparato político ou toda a rede
tomou medo, porque no medio desto, pois claro, apareceu a operación primeiro en Deixebre, febreiro do 89, cando o Picoleto e da Guardia Civil e o outro que quedou ferido, pois salimos en cartel en primeira plana. Aquela operación está claro que iban a por os uniformes e era maiormente a tanda de xente xa do PCLN, esencialmente, pero había xente da dirección da nosa promoción, o sea, que nadie larga culpas a nadie. Que pasa? Que nos pareceu unha operación moi complicada, que por, a miña opinión personal, que para ir por unhos uniformes se montara unha operación que técnicamente é difícil. Pero xa foi. O caso é que o Picolo morreu, se matou, matamos, o outro quedou moi ferido e os engacharon en sitio, a Xosefa Rodríguez Porca, a moita xente, non? Ben, en esa operación xa o apoio político, xa a cousa se empeza a poñer moito máis difícil. Coño, porque claro, mentres era un banco, unha torre de alta tensión, o chalé de Fraga, aquilo era máis asimilable socialmente, pero unha morte no noso país non era, non estábamos nos cánones de Euskadi, nin de Irlanda, nin de... estamos no país que estamos. Ben, despois a outra operación que foi conflictiva, dura, a do Glangos. É evidente que Lola e Xosé, e se houve algún máis, aquilo era un mercado de narcotraficantes, capitaneado por narcotraficantes. Yo que nós tiñamos unha campaña contra os narcotraficantes. Entón se había destruído algunha nave deles na zona de Pontevedra, de empresas que tiñan, se lles había atacado onde podía, e o de Clancor foi un pouquiño máis. Que acontece? Que claro, houve un morto civil, houve 2 compañeiros mortos e houve 11 feridos. Que pasou? Porque os fallos técnicos en estas cousas se pagan moi duro. O autoparlante, debido ao volumen que había, fixo vibrar o detonador. E eles eso non o sabían. Entonces a vibración activou o detonador e o detonador no medio da xente fixo o que fixo. Claro, eles morreron, Lola e Xosé. Iban a poñer nun sitio para unha hora donde estuvera aquilo desocupado e decirle aos narcotraficantes que estábamos contra Douro. Pero, bueno, isto, pois claro, na línea que levamos tamén marcou outro hito, non? Porque nestas batallas sempre non hai líneas rectas, hai subidas, baixadas, subidas, baixadas. A raíz de aí, o apoio político e a conflictividade e tamén o que a xente, moita dela, aproveita unha situación conflictiva para non ir máis, e pode ser respetable, e non saco o que dice Bertolt Brecht, non? Un día bon, dous tamén, e outro ten, e que toda a vida, bueno, non repito o parámetro de Bertolt Brecht. Pero acontece. E que acontece? De que líneas, porque sí que é contradictorio, é que a nosa línea desde o principio foi moi clara. Era tratar de avanzar nos contidos sociales cando as loitas sociales non puderan ir a máis. Se chame celulosa, que aí está, ou se chamen bancos, ou INEM, ou líneas de alta tensión, etc. E de aí outros parámetros. Pero, por suposto, eran eses. E entón o respaldo político foi disminuindo, e que nestas cousas, se o respaldo político
en unha que o PCLN e APU se empezan a enfrentar. Que si o PCLN quere mandar no ESE e APU dice que é o seu portavoz. Que si hai xente que dice que dá hasta aquí pero que non dá máis. E moitas posturas son respetables, e é así a realidade. Pero o problema é que cando se collen unhas líneas deben de ser máis claros e non decir hoxe negro e mañá xa non me gusta. O sea, non son principios fundamentales nin correctos. O de irse cando un non voluntariamente o decide, vale, aí non pasa nada. Hai cantidad de xente que se foi e non pasou nada. Pero se te vas e empezas encima a despoticar, a decir que éramos uns pringaos, que éramos uns chalaos, que non tiñamos apoio de ninguén, que 4 zumbaos. Hai declaracións dese estilo. E olles, e o dices agora, pero tu veches, coño, anos e anos dándolle voltas e eras un rei. E tiñas tanta capacidade como eu, como outro. Non vale ahora que me andes divulgando de que isto é outro. Que pasa? Que non é situación política nosa para andar con historias de llolles, etcétera, etcétera, por ir a parámetros distintos, pero bueno, que todos entendemos, non? Por qué? Porque para iso hai que ter unha capacidade, unha forza, etcétera, etcétera, etcétera. Non me vou alongar. O que sí parece ser que non houbo algo superior a nivel de independentismo en unha loita clara contra un enemigo que se chama Estado español. Que esa sea unha vía a continuar ou non e que nos acaba de enseñar. Eu fixera un pequeno papeliño po día do cementerio na morte. Os organizadores dixeron que non era oportuno e eu que confío a veces nas direccións, pois non o leen. Ya ven, o que sí, vou a ler agora, son 2 palabras, que eu fixera no tren, cando fun ao cementerio, e que me dixeron que, mira, non o leas e tal, e tal, pero aquí sí que o vou a ler. Aquí leia, porque agora estamos onde estamos. Fora o día 10 de novembro do 2010. Eu ia no tren ás 15 horas. E o papel dice: Martiño, irmán, aquel día, perdonado, en paréntesis, chovía moito e facía moito temporal. Se o meu guardachuvas fora un fusil desexado, descargaría todo o cargador no ar, na túa honra, como xa fixemos na Caurel, nos anos 70, porque o mereces. Deixasnos augas limpas no encoro das portas, deixasnos o aceiro dos asteleiros, onde o teu músculo tanto ferro e tubo domou. Deixasnos aquela ence paralizada dos nosos combatentes victoriosos contra a celulosa de Pontevedra. Deixasnos aquela liquidación finiquito salarial, contribución tan satisfactoria para a casa, entre aspas, que andábamos a construir. Deixasnos aquel pedazo da túa conciencia de clase pola que luitaches e defendiches. Independencia e socialismo berramos juntos moitas veces, como irmán que fomos. Deixasnos as túas accións, a túa herencia limpia, transparente, clara, coa túa entrega, por unha Galiza ceibe socialista. Deixasnos semente para loitar e vencer. Como membro da nosa casa común, transmítoche a consigna de todas e todos os irmáns. Denantes mortos que escravos. Viva Galiza ceibe! Viva!
o exército guerrilleiro. Viva Galicia Ceibe socialista! Viva! Vai tirar o aldeia. Tirar o aldeia, já. Sin masticar, algo de... No, claro, que permite corrección exactamente. Menudo menos, algo... Claro, igual que os pone aquí.